de feito, debeu estar bastante ben porque é unha lei, e disso alégrome, aprobada por unanimidade no Parlamento Galego, que eu creo que eso sí que é fundamental, e eu, desde esa perspectiva de hoxe, o peor que se lle pode decir a esta lei é que foi incumplida sistemáticamente polos diversos gobernos sucesivos, que todos son do PP. Sí. Antes falabas de que a reivindicación do monte en Mancomún chegou tarde ao Valmiñor, que decías que chegaba con 2 ou 3 anos, non? A loita. Sin embargo, posteriormente o que sucede é que no Valmiñor e en xeral no sur de Pontevedra, pero de unha forma moi especial no Valmiñor, é en donde mellor se organiza os montes en Mancomún, non? Mentres que no resto de Galicia parece que non hai un funcionamento tan, polo menos tan activo como no Valmiñor, non? Prodúcese unha disfunción entre o conxunto de Galicia e o Valmiñor, ou non? Sí, eu, cando dixen que nace tarde, estaba referindo á campaña que inicia o Sindicato Labrego. Pero claro, isto é teoría exposta nun papel. Na práctica, despois, en Galicia, por pocho exemplo, en Coruña estarán clasificados a mitad dos montes veciñais que hai. De feito, hai só 300 comunidades de montes en toda a Coruña. Iso dá síntoma que está a cantidad de montes sin declarar. Pero eu creo que no Valmiñor é que no sur de Pontevedra eu creo que acontece unha cosa importante. É dicir, o monte veciño común foi históricamente o soporte da economía agraria tradicional. E entón había unha simbiosis, sempre unha simbiosis entre o que monte e veciñanza. A política franquista de repoblación forestal, con dúas leyes importantísimas desde o punto de vista deles, claro, que é a lei hipotecaria, mediante a cal o Concello, que a sola firma do secretario, consigue con montes, rouballe montes veciños que pasen a ser donos dos concellos, e a lei que se chama de fomento de produción forestal, que enche os montes de eucaliptos e de piñeiros. Pero non só enche os montes de eucaliptos e de piñeiros, que é moi discutible que eso sea bo, eu creo que non é bo, senón que vota os veciños do monte. Aqueles veciños que vivían do gando, que tiñan gando no monte, prohíbenlles a partir dese momento que vayan a pastar ao monte. Entón, aí dáse unha rotura. Cando nos anos últimos dos 70 e primeiros da década dos 80 empezas a recuperar os montes, eu creo que o objetivo da política de repoblación franquista está claro, deu resultado, é dicir, a simbiose monte-veciñanza está rota. Pero o monte, e aquí é onde hai que situar o problema dos incendios forestales, é aquí precisamente onde hai que situarlos. E entón, pero claro, o monte ven de volto con outra concepción. Entón, adquire a característica do monte de ben común e de ben social. E evidentemente vai ser nas zonas máis poboadas, cercanas ás cidades ou ás vilas, donde esta inquietude existe. Se falamos do interior de Galicia, non pode existir tanta inquietude, xa que estamos falando ao mellor de montes con 3, 4, 15 veciños comuneros. Eu creo que a razón de que sea o sur de Pontevedra é que o monte, cando é devolto, ten outro concepto, o concepto de ben común, de ben social, un concepto ecolóxico que non tiña antes, e van a ser as zonas, digamos, máis dinámicas da sociedade o que se interesan por esta figura e o recuperan. Perdón, é que vou a facer unha paréntese, é unha cuestión personal, sei que vou introducir un tema que non ven no guión. Mira, nas películas de principios de século, El botón de ancla, fotografías que temos na exposición, que temos abaixo, non, do morrazo de principios de século, están bastante desforestadas, da Virxen da Roca están desforestadas. A principios do século a superficie forestal era moi pequena. Era pequena. E que sucedeu aí para desaparecer toda esa masa forestal? Ou nunca hubo na costa masa forestal? Nunca hubo. É dicir, o monte non evidentemente, se algún logro, entre comillas, ten a reproducción forestal, é que enche os montes de pinos e, por desgracia, de eucaliptos. Pero que digo, o monte, como era soporte do sistema agrario, é dicir, non precisaba de arbolado, que precisaba de outras historias, estrumes, leñas, porque daquela toda a economía familiar dependía da madeira, é dicir, queimábase, era po calor, o estro para os animales. Entón, o monte arbolado non tiña sentido de ser. Entón, non existía. Bueno, perdón por o paréntese, meixo te interrompi. Curiosamente, só existía monte arbolado no que chamaban as devesas do rei, que aquí no Valmiñor hai varias, que eran aqueles millores montes que reservaba os reixes para arrancar a madeira para construir barcos. Dinos que no Valmiñor dis que había? Hai varios. Na miña parroquia hai unha devesa do rei, por eso. Sí, é que hai sitios que se coñecen con ese nome que non teña ni idea que era por iso. Por exemplo, onde hai?
Por exemplo, en Sabarís, En diz que hai... Sabarís, hai en Baíña, hai outra en Belesar, hai varias desas. O sea, que eran territorios con árboles reservados para a construcción de barcos. Donde o veciño, para poder ir ali a coller os restos de leña e estrume, tiña que plantar cada ano un carballo. Senón non lle permitían coller. E antes falabas dos incendios. Vamos, entonces, falar un pouco, meternos que é un dos grandes temas, non? A primeira cuestión, como foi este ano A nivel de Galicia. A nivel de Galicia. Tremendo, decir, eu non quero entrar en guerra de cifras porque me parece que a batalla non hai que dala en número de hectáreas queimadas, non. Eu que si me fío bastante do comentario da xente. A xente dice que é un ano igual ao peor que 89, que foi o peor ano dos incendios que houve en Galicia. O 89 foi aquel ano famoso que era presidente González Laxe. Sí, que despois viu o presidente Manuel Fraga a decir que iba a apagar a conseguir apagar todo. E tú, que é comparable este ano Eso é o comentario popular da xente, sin datos, pero é a realidade, Ourense ardeu todo. Sí. En Ourense, sobre todo, non? En Lugo tamén ardeu bastante. E incluso estes días atrás, hai un 15 días ou algo así, non? Publicache na prensa unha carta bastante dura, diríamos, non? En resposta ao conselleiro de Agricultura del Álamo, non? Parece que o conselleiro acusou, según a túa nota, de que os incendios estaban casi como preparados ou consentidos polos propietarios de montes en Mancomún, non? Bueno, esas son unhas declaracións totalmente impresentables. El escapando hacia diante, fuxindo hacia diante, intentando zafarse das responsabilidades que as ten todas, políticas me refiero, evidentemente, ante o incendio de Valdeorra, ante o desastre, e eu comprendo que o lume dá sofocos e que dé desvaríos, pero o señor conselleiro ten que ter un pouco máis de senso, máis de sentido común, que se lle ocurriu culpar aos veciños donos do monte porque non teñen os montes limpos e aos alcaldes porque aínda na lei de incendios ainda existe unha legislación predemocrática onde dice que os alcaldes son os últimos e máximos responsables da loita contra os incendios forestales. É unha lei que non a cumpre nada, mas non ten sentido ningún. E esas declaracións que eran totalmente presentables había que contestar. O problema da Xunta de Galicia nos incendios é que entende os incendios como unha fatalidade, dicir, hai algo que no verán veñen os incendios como ven a chuvia no inverno ou a neve, e o único que fai é política de extinción. Nós incluso lle temos reconocido éxitos na política de extinción, pero o problema do lume non é a política de extinción, o problema do lume é a política de prevención. Pero cando me refiero que tamén é unha confusión, política de prevención non é ter os montes limpos. En primeiro lugar, porque ter os montes limpos toda Galicia é inviable, e en segundo lugar, porque tampouco ten que ser. O monte necesita nutrientes, tampouco podes ter... Dicir, o monte non é un jardín, o monte é un monte. Para jardín xa temos nas alamedas e nas zonas verdes das cidades. Cando falámonos de política de prevención de incendios e analizar as causas que provocan o lume, que según datos da Consellería está cifrado no 98% os lumes provocados, e lle pondo solucións. É complicado porque en cada zona, en cada comarca son distintas, e podemos falar desde o problema do gando mostrenco en algunhas zonas, desde a industria do lume que se está creando en outras zonas, os cazadores en outra, os animais soltos en outra, incluso o abandono das terras na parte do Ourense Lugo. As terras abandonas por unha poboación, non hai unha política de recuperación desas terras, quedan a maleza trae animales e os poucos paseros que quedan, o que teñe que facer para botar fora os animales é prenderlle unha maleza. Perdona, que falabas unha das causas, non? É que aquí co tema dos incendios hai unha cuestión. Para os que non estamos moi ao tanto desto, sempre aparecen os incendios. A verdade é que a cuestión da fatalidade que decías, a moitos que estamos alonxados, a mellor, ou que non conocemos ben as cousas, pois danos a impresión de que bueno, que parece que é unha fatalidade que ocurre, non? E cales son realmente, non sabe o público, e eu non o sei, non teño claro por que se producen os incendios. Tú decías que a Consellería, por exemplo, considera o 98% de incendios provocados. Pero non por pirómanos, non está falando de pirómanos tolos, estamos falando de causas sociais. Pero en eso, por exemplo, citabas a industria do lume. Que queres decir con eso? Bueno, é dicir, ao basar toda a política contra o lume na extinción,
ao redor desa política crease unha industria do lume, é dicir, desde a ferretería que vende ferramenta e buzos para combater o lume, hasta hidroavións, visitas aos lumes dos ingenieros, crease unha industria do lume. E eso pode ser unha casa do lume. Por exemplo, a casa do lume eu creo que pode ser a famosa fiscalidade. E unha cousa que se cabrea moitísimo cando yo digo eu ao conselleiro, incluso me amenazou varias veces levarme ao xuzgado, porque, o sea, hai unha cousa, evidentemente, eu creo que este ano ainda non hubo ningún lume por causa disto, pero utilizando a lógica, é dicir, se a min me aplican un incremento de inventario no monte e cada ano teño que pagar o 25% dese incrementario do arbolado, pero que non podo cortar hasta dentro de 15 anos, estou facendo un pago teórico que non podo facer. Cal é a solución? Disminuir o inventario. Como se disminuye o inventario? Prendendo lume. Entón non hai incremento. Non hai disminución de inventario, non pagas a facenda. Iso é unha cosa simple. Sí. Alfredo, vou facer de abogado do diaño. Eu teño escoitado pois a algúns biólogos que coñecen ben o país que tamén é unha práctica habitual en Galicia ancestral queimar o monte para facer pasto. É unha das causas fundamentais tamén? Non, porque esas queimas que é certo que son labores agrícolas e son necesarias, esas son perfectamente controladas. Deso non había problema ningún. E máis, eu creo que o país podía asumir os incendios non provocados sin problema ningún. Mira, unha cuestión tamén sobre isto. Antes falabas, ou eu teño oído en varias ocasións, que unha das razóns dos incendios é a pouca limpeza dos montes, non? Volvendo á acusación de antes, de que os montes non están limpos. Bueno, isto pode ter unha certa lógica no sentido que hai un abandono masivo da actividade agraria nos últimos 20 ou 30 anos, entón os montes deixan de ter tanta utilidade, enchense de silvas, de toxos, prende o lume e esténdese, non? Hai algunha experiencia, é a preguntarche a experiencia, non? Hai algunha experiencia, por exemplo, en Allariz, ¿no?, de limpeza de monte para a utilización da masa resultante da limpeza na xeración de enerxía, etc. Os montes limpos tamén arden, porque vai o pirómano ali a prenderlle lume. Sin embargo, por exemplo, a Allariz, que ten unha extensión enorme de monte... Pero Allariz arderon 600 hectáreas este ano. Sí. Tamén. E iso que están aproveitando a biomasa. É dicir, digo 600 hectáreas fiándome na palabra do concelleiro de Medio Ambiente, porque a nivel oficial arderon só 200, pero el, vamos, non sei se porque estaba moi doído ou porque supoño que pode ter datos, nunha reunión que tuvimos con el, cifra o número de hectáreas queimadas a 600 hectáreas. A pesar da limpeza, porque é unha limpeza intensa. Además, o último incendio relativamente grande que hubo no Valmiñor, que queimou 8 hectáreas entre os montes de Sabarís e de Baíña fai 3 anos, arde o monte que está máis limpo. Sí, porque realmente este ano en Nova Valmiñor tampouco... Hai varios anos que... E cal é a causa? Cal pode ser a causa? Porque incluso na prensa saiu estes días que había máis medidas de seguridade nas zonas costeiras e turísticas que nas outras e que por eso ardeu todo o interior de Ourense e a costa non ardeu. Eso é unha tontería. É unha tontería... Porque foi un estudio que sacaron teóricamente. Eu creo que, vamos, aquí... Evidentemente no Valmiñor, é dicir, que todo depende da capacidade organizativa. As comunidades de montes están organizadas, o Valmiñor en este momento se mantén a mancomunidade, me refiero, 2 equipos, 2 cuadrillas contra incendios, formadas por 6 homes cada unha, con 2 vehículos, e isto non é que evite os incendios, pero o que pasa que, evidentemente, estou falando que no Valmiñor non houve incendio ningún, pero houve 30 e tantos conatos de incendio, foco de incendio, e como tendo equipo de incendios vaise combatir. Pero eu creo que o problema non, eu creo que aquí... a pesar de que se me está escoitando algún gandeiro vai dicir que non. Eu creo que aquí o gran problema dos incendios forestales era o gando. E a verdade que nos está corroborando a historia, porque levamos 3 anos negociando cos gandeiros, intentando chegar a un acordo, porque nos partimos da base de que o gando é bono monte, beneficioso, e eu creo que se está notando esta política de diálogo e de discusión cos gandeiros. Porque o gandeiro en que lle beneficia? O gandeiro, cando o monte non está limpo, ten que prendelo para que naza erva. Pasto, erva. Mira, antes de entrar no tema, pois, despois da simbiose ou da convivencia do gando e do monte, bueno, nos vamos a ser moi positivos. Que medidas pensas que podrían ser efectivas para disminuir a praga dos incendios, que é unha praga que nos deixa desolados a todos os anos?
a filosofía fundamental é que ten que haber vida carón do monte. Esa que nós de fai moito tempo, desde fai un par de anos temos presentado diante da Consellería o que lle chamamos un manifesto por o Montes en Lumes. Cando digo nós, me refiro a Organización Galega de Come de Montes, no cal, estuvimos antes de Lume en Ourense, hai creado unha comisión cidadán que vai a recoller a nosa idea, vai lanzar como proposta a creación dunha mesa a nivel Galicia por o Montes en Lumes. A nós vamos a estar en esa mesa porque nos parece perfecto. Que medidas se propón esa mesa? As medidas propón, primeiro, analizar as causas do lume en cada sitio e por política de prevención e por medidas necesitadas, medidas legislativas. Se entendemos que o gando é unha causa de incendios, fagamos unha legislación adecuada. Se as terras abandonadas son produto de incendios, fagamos unha legislación no cal obliguen os donos a cuidar as terras ou a poder arrendalas ou calquer historia. Sería o primer punto. O segundo punto sería facer unha ordenación dos montes baseando nas tres conceptos clásicos e excepcionales das funcións, é dicir, a función clásica, a función social e a función productiva, e realizar un plano agroforestal donde se contemple, en primer lugar, é dicir, a potenciación dos produtos do monte como produto de calidade. Estamos falando de carne, podemos falar de mel, de cogomelos, de plantas aromáticas, dun sinfín de historias. Un aproveitamento racional da biomasa. Eses son os puntos claros, é dicir, é unha ordenación do territorio. É dicir, aquí en Galicia o que non pode ser é que, por exemplo, últimamente que hai unha campaña forte sobre a política de reforestación de terras agrarias. O que non se pode convertir o país en todo arbolado. É dicir, eu creo que temos un país bastante interesante onde pode haber de todo. O que hai que proceder a unha ordenación de usos do territorio. No cal, evidentemente, haberá terras agrarias que se podan reforestar, pero non todas, porque isto tamén pode ser unha causa do lume. É dicir, non lle podes plantar nunha zona donde hai potencialmente produción agrícola, plantarlle arbolado, porque os meus vecinos van a queimar, evidentemente, porque lle está fastidiando o pasto, e dentro de moitos anos desaparece o pasto do que viven. É dicir, o que non hai en Galicia, non hai, non hai, nin hai unha ordenación do territorio, pero hai que proceder a unha ordenación de uso do territorio e marcar definidamente que tipo de arbolado se podía plantar ou non. De todas formas, ademais de todas estas medidas que se poden tomar, no momento que surda o fogo, que vai surdir porque sempre foi así, a prevención e a coordinación entre os equipos debe ser moi importante. Non sei se isto existe, se existe coordinación, se hai equipos suficientes, se se prevé que ten algún fogo, ten que haber, e que, bueno, como contaxe no Valmiñor, pois parece que máis ou menos este ano, por sorte, que estuvo bastante coordinado. Non podo decir, non hai coordinación. Eu creo, nós partimos de sempre, defendimos de que a loita contra os incendios forestales, en última instancia, digo, na faceta de extinción, debía ser unha competencia única exclusiva da administración. A administración o que fai é reparte os presupuestos, subvenciona concellos, subvenciona as comunidades, entón creas un desbaraxuste total. Eu creo que ten que ser a administración competencia única e exclusiva sobre esa loita. Pero é que senón, pero de todas formas eu creo que o problema en sí non é a extinción. Xa digo, dicir, os lumes non provocados en Galicia asumiríos perfectamente o país sin pasarlle nada ao monte. Estamos falando de 3, 4, 5% de incendios. Xa que estás falando de causas ou de grupos que poden facer que sea máis fácil que saia un fogo, isto de que os madereiros tamén poden ser responsables, ou son responsables, iso é verdad? Foron sinalados durante bastante tempo como causantes únicos, casi. A experiencia que teño eu dame que non. É dicir, a experiencia, parte de unha experiencia moi concreta na miña comunidade, fai moitísimos anos, estou falando mellor de 10 ou 12 anos, o último incendio grande que hubo, non fomos capaces de vender a madeira. Porque perde usos. Porque hai xente... Sí, porque só o aldea, entre caso, para celulosa. Pero nós que estamos conveniados a venta da madeira significa ir a subasta. Foi a subasta a veces reglamentarias, nadie subastou, nin madeireiro. Foi depois a venta directa, é dicir, que puña o madeireiro o precio que quería e levábase a madeira, e nin así. Sin embargo, en moitos lugares e durante moitos anos insistiuse na responsabilidade dos madeireiros nesta cuestión. A miña experiencia dame que non. Que non. Mira, para os pasados sempre, que nos quedan minutos e empezamos a atrapallar as preguntas. Eu quería volver, aínda que fose un momentillo solamente, ao tema do gando. Eu tamén, especialmente no Valmiñor. E que a min chámame un pouco a atención o tema, non? Por que non hai unha boa relación entre as escasas persoas que viven ou tratan o tema
da carne no monte, no? Libre, e as comunidades de montes. E a segunda cuestión é por que as comunidades de montes non se meten un pouquiño en isto? Está claro que, o razono brevemente, está claro que o precio da madeira de monte, por exemplo, no Valmiñor, é moi baixo, non? Parece ser que ademais está moi detido o prezo desde hai casi 2 décadas, non? É dicir que eso perdeu vigor económico. Sin embargo, hai, por exemplo, por poñer 2 exemplos, a carne de potro, non? Que tería unhas posibilidades, ao mellor na nosa cultura, na cultura galega non tanto, porque os poucos lugares consúmese pouca carne de potro, pero na venta no exterior, por exemplo, en Europa, podería abrir un camiño de actividade económica importante. E o outro, que o teño xa moito máis claro, que incluso está subvencionado pola Unión Europea, que é a carne, o cabrito, non? Cabritos, cabras, todo colgando, o vino mesmo. Parece que non se aproveita ben estas condicións que temos aquí tan boas no monte para ese tipo de carne, con un mercado importante ao lado, Vigo, 300.000 persoas, a posibilidade de desenvolver unha actividade en torno a eso. Non deberían as comunidades de montes tomar unha iniciativa aí? Pregunto, non sei. Sí, vamos a ver, é que me está facendo unha pregunta que estamos traballando nese tema, a Mancomunidade do Valmiñor. Sí. O problema, bueno, nós partimos, ainda que este é un problema gordo, porque hai unha conciencia de moitos anos e enfrentamentos tremendos entre comunidades e gandeiros. Estou falando de gando mostrenco, é dicir, é persona que tira o animal no monte, logo quería entrar nese tema despois, como poda, e depois, cando teño cría, vou a buscar a cría, vendo e tal. Houve problema, é dicir, as comunidades non aceptan a súa presencia en moitos sitios, ou non aceptaban. E non estamos falando do Valmiñor, pois neste momento vamos a iniciar unha campaña que estamos falando de Carnota, de Barbanza, de Moraña, de Cerdido e do Valmiñor, xuntas que están facendo. E os gandeiros non entendían que o monte era dos veciños e das veciñas comuneras. Cando nós empezamos a tratar este tema cos gandeiros do Valmiñor, en da que vos parezca increíble, votamos un par de anos hasta que se deron conta que o monte dos veciños, que non é deles. E iso é unha pega tremenda. Do que me refres, eu creo que sí, eu creo que o monte ten que ter unha produción diversificada, e ademais de haber sitio para madeira, ten que haber para outras cousas. Nos o que pasa é que aquí no Valmiñor partes dun problema, e nos non queremos estar en conflito, por lo tanto intentamos ordenar o monte partindo da base do que está, e o que está hai casi 3.000 e pico de cabezas de cabalos e 1.500 de vacas. Non a queremos botar do monte porque aparte que non nos parece oportuno, porque son beneficiosos e está ordenado, entraríamos nun conflito. O que estamos facendo é intentar negociar cos gandeiros, pero isto tamén requiere un esforzo deles de que se teñen que organizar e agruparse, que tampouco están. E para isto requiere ante un traballo nas comunidades de montes, o que están facendo na Nova Valmiñor, en que cada comunidade de montes ordene o seu monte a cantidade, o número de cabezas de gado que pode ter, tendo prioridade ao veciño comunero. Ese cupo sobrante, no nosa parroquia xa está aprobado os estatutos de aproveitamento do gando, solo hai un par de veciños que está disposto a ter gando, ese cupo cederíamos a Mancomunidade do Valmiñor para que negociara cos gandeiros estes cupos sobrantes. En principio, é un pouco coincidente ca idea que pensaste. Sí. Mira, xa respondiche a pregunta que che pasaba a facer, pero estuveche falando de dificultades de relación entre montes e gando, non? Cuáles son as dificultades? Que presuicios ocasiona no monte o gando ceiba? No, é dicir, vamos, analizando racionalmente non perjudica nada, é dicir, perjudica no sentido neste momento que está sin ordenar. Desconfiamos que non está saneado, é dicir, as vacas si están saneadas porque se queren cobrar subvencións teñen que sanealas, entonces supoñemos que está saneado, pero o cabalo, por exemplo, non está saneado. E non hai o que hai que ordenar, é dicir, o monte pode soportar X número de cabezas de gando por hectárea. Hai que compatibilizar a produción forestal, que é este monte importante, ca produción gandeira. Pero, por exemplo, comen as plantacións o gando? Claro, son pequenos. Evidentemente, non? O sea, que hai conflicto entre intereses. E despois o gran conflicto é que os gandeiros, pois, teñan o concepto de que o monte era deles. Porque o aproveitamento que se saca nestes momentos ao monte desde as comunidades no Valmiñor é eminentemente forestal, non? É social. Bueno, que eu creo que hai algún aproveitamento máis que porque
por lo menos eu o descoñezo, e seguramente que a xente que nos está escoitando tamén. É que non, bueno, porque incluso, perdona, porque incluso se dice que as comunidades de montes que teñen moitísimos cartos, excedencias de cartos, Todo o mundo ve as comunidades de montes. sí, as comunidades de montes ahora mismo hai que ir a elas porque aí hai cartos cantidad. De onde se xenera tanta capacidade económica? Non Sí, é, a maior mentira. non é certo que as que vai montes que nada na abundancia. Por un exemplo, a nosa comunidade, para poder subsistir, tuvo que ir a un crédito de 5 millóns de pesetas fai 2 anos, que iso significa, é forte a historias. Que nós cando falamos de rentabilidade non estamos falando de traducción en pesetas. Para nós é rentable a ruta de senderismo, que é por os montes, eso me os refiero, restos arqueolóxicos, a paisaxe, é dicir, todo iso é rentabilidade para nós. E no Valmiñor, a rentabilidade que se lle saca ou que en este momento se lle pode sacar. que a rentabilidade social no Eso, Valmiñor eso, e paisaxística é fundamental, non? O sea, convivir achegado, un tema que temos falado xa, non? Un turismo que non pode ser de praia exclusivamente, non? O monte estolado, En relación con esta cuestión, y bueno, ti sabes que nos somos do Instituto de Estudios Miñolanos e entonces, bueno, somos unha institución fundamentalmente de carácter cultural e incluso en relación co que se está plantexando da posibilidade de diversificar as actividades en torno ao monte, non? A nos preocupanos moito o estado dos petroglifos que hai no monte e da utilización do monte como un recurso turístico máis, non? Entón, especialmente nos petroglifos, que posibilidades habería de que se intervise? Eu creo que hai o que había que haber un acordo, un convenio que pasa neste momento os concellos do Valmiñor están por labor entre Comunidade de Montes e concellos. Se é que interesa, eu creo que hai que ir hacia un turismo natural, un turismo cultural, e o monte ten certas historias, non só pedoglifos, estamos falando de senderos, estamos falando de restos de muros, de cantidad de historias que se poden vender. Entón, que había que facer, utilizando a figura que aparece xa no Plan Forestal de Galicia, de monte periurbano e monte urbano, que é este concepto para mí equivocado, porque eu creo que o concepto de potenciar a figura social do monte, para min, a figura social tanto hai na costa da cidade como hai no monte de interior de Lugo. Creo que había que cambiar a filosofía por potenciar a figura social. E había que haber uns convenios donde concellos e Comunidades elaborasen un plan de traballo e, de limpeza de petroglifos, cuidados, un acordo. O que pasa que, eu creo que aquí os concellos están bastante lanzados ao turismo de playa, ainda que non hai sol neste país, pero, creo que algún día terás de dar conta que o monte tamén é foco de turismo. Bueno, desgraciadamente... Somos moitos que pensamos así, Sí, sí, por lo menos no Instituto de Estudios Miñolanos tamén estamos de acordo con iso. Desgraciadamente, como todos os luns, as agullas chegaron ás 10 da noite, temos que despedir a Xosé Alfredo Pereiras, non queremos rematar sin darlle gracias por estar con nós. Sí. Bueno, invitalo a participar en todo o que o Instituto de Estudios Miñolanos está organizando e esperar velo pronto aquí con nós. Gracias. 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 Boas noites.